Bos días, compañeiras e compañeiros. Moitas gracias a todos. Permitídeme, alcalde, que as primeiras verbas sexan para agradecerche, en nome de todos os socialistas galegos, o voso cariño de todos os anos, a vosa acollida de todos os anos, e permitirnos compartir con vos esta terra que viu nacer a xente tan importante para Galicia e permitirnos estar aquí en un día que nin máis nin menos é o Día de Galicia. Quero empezar agradecéndovos a todos, os que estades en esta plaza, a vosa presencia. Unha presencia que significa compromiso. Compromiso con Galicia, compromiso co socialismo galego. Unha presencia na que hoxe, para nós é moi importante compartir con vos unha declaración. Hoxe, que dicía o alcalde, en un ano no que tuvemos cousas tristes e na que volvemos a estar con alegría, con ilusión e con ganas. Para nós, sempre o 25 de xulio, para todos os galegos e galegas, pero sobre todo para os socialistas de Galicia, cada día renovamos un compromiso con Galicia e ca nosa xente. Un compromiso que quere dicir que seguimos sendo moitos, miles, centos de miles, os homes e mulleres deste país, que seguimos a loitar contra a sumisión e contra a injusticia social. Esta é unha data que significa como ningunha o que é o noso sentimento. Pero este ano, os socialistas galegos queremos comenzar aquí o verdadeiro e definitivo camiño para conquerir o máximo rango competencial para Galicia. Queremos plasmar en este día, solemnemente, na terra de Castelao e con todos vós xuntos, queremos plasmar o inicio de un proceso de diálogo e de consenso entre as forzas parlamentarias galegas para acadar un novo estatuto que nos sitúe no maior nivel autonómico dentro do marco da Constitución. Compañeiros, compañeiras, ganando e perdendo eleccións, nós temos que ser sempre os primeiros en reivindicar, hoxe solemnemente en Rianxo, que Galicia necesita xa un novo estatuto de autonomía, que Galicia temos que ser nós, como sempre, temos que ser nós os que tiremos deste país. E vamos a ser nós quen precisemos que Galicia necesita un estatuto que garanta o noso futuro, que garanta o desenvolvemento das nosas singularidades, entre as que destacan, sin dúbida, a nosa lingua e a nosa cultura. Queremos un estatuto que nos permita desenvolvernos como elemento de país diferenciado dentro do Estado español, pero tamén que nos permita desproyectarnos fora. Queremos xa e necesitamos, amigos e amigas, un estatuto novo que nos dé novos dereitos ciudadanos, que nos dé o máximo rango competencial que pode ter unha comunidade autónoma e que nos dé a ferramenta para ser un país suficiente na capacidade do noso desarrollo financiero e tributario. O actual estatuto, amigos e amigas, cumpliu. O actual estatuto ata agora fixo o que tiña que facer. Durante 28 anos permitiu unha andaina en Galicia que tuvo momentos positivos. Probablemente nos albores do Estado de Autonomía chegaba aquele estatuto. Pero, amigos e amigas, hoxe é un texto que, ainda sendo absolutamente válido, resulta claramente insuficiente para afondar na autonomía e no autogoberno de Galicia. Por iso que quero resaltar e quero buscar a vosa complicidade, a vosa axuda, para que levedes a cada rincón deste país, para que levemos a cada ciudad, a cada vila, a cada aldea, decir que é o tempo xa. É o tempo de que Galicia non pode esperar máis. É o tempo para avanzar como galegos, como socialistas galegos, no noso autogoberno. E iso temos que facelo, e por iso o noso, o voso grupo parlamentario leva presentado
iniciativas no Parlamento galego para chegar e poñer en marcha na primeira semana de setembro un proceso para modernizar este país e para ser iguales que aquelas comunidades, que aquelas nacionalidades históricas que en toda España teñen alcanzado o máximo teito competencial. Non podo entender un presidente deste país como o presidente que actualmente temos Feijóo que diga que renovar o estatuto non é unha prioridade. Non se lle pode querer a este país e ser ao mesmo tempo o que lle pon o pé no pescozo e que non permite que alcance o máximo teito de autogoberno de competencia. Nós queremos dotar a Galicia dun marco estatutario adecuado aos nosos tempos e ao noso país. Un marco que, insisto, vai significar novos dereitos para todos os ciudadanos que hoxe teñen outros ciudadanos de outras comunidades autónomas, que vai a significar alcanzar o maior rango competencial en toda España, que vai a significar poñer a Galicia nacionalidade histórica onde as haya en España, ser igual entre os que teñen este rango. E, sobre todo, un tema que non é menor, que vai a permitir desarrollar o novo modelo de financiación que vai a garantizar, a través dunha política de Estado, que os elementos básicos do noso sistema público, a educación, a sanidade e as políticas sociales, van a ter fondos públicos que garantizan a calidade de vida dos homes e mulleres deste país. Como pode haber un presidente que se diga presidente de Galicia que diga que isto non ten presa? Como pode haber alguén que desde as máximas autoridades que temos no goberno galego diga que eso pode esperar? Eso non pode esperar. E temos que dicirlle que hai que renovar o estatuto, pero hai que renovalo como se renovou no 36, como se renovou no 81, como se fixo a Constitución Española, no marco do consenso das forzas políticas que están no Parlamento. O novo Estatuto de Galicia non é o Estatuto do Partido Popular, nin é o Estatuto do Partido Socialista. É a búsqueda dun consenso, dunha fórmula, dunhas reglas de xogo que nos van a artellar a todos para desarrollarnos como país. Hubo máis, amigos e amigas. O 100% da sociedade civil e institucional, máis de 104 formacións institucionales e civiles, pasaron por o Parlamento galego opinando sobre o novo estatuto. E no único que coincidiron todas, no que coincidiu o 100%, foi en que Galicia necesita xa un novo estatuto. Por iso que nós queremos dicir que os socialistas galegos seguimos, fixémoslo dentro do goberno e o facemos desde esta oposición con vocación de goberno. Nós queremos, amigos e amigas, seguir defendendo os intereses deste país. En este momento permitídeme que vos diga que nos 4 grandes temas, nas 4 grandes decisións que se tomaron desde 1 de marzo hasta hoxe, sempre hubo un denominador común, a política socialista. Tuvo que ser, e foi, Pepe Blanco, José Blanco, o noso ministro, o que comprometeu con este país e firmou o maior pacto de infraestructuras que se leva recordado. E tuvo que ser José Blanco, dende o goberno do Estado de Zapatero, quen ven a Galicia e con cariño a este país fai algo que no idioma do Partido Popular non existe, que é respeto institucional. E ven a respetar a este goberno e ven a comprometer 4.800 millóns de euros para os próximos 2 anos. E o máis importante, un AVE de última generación que vai a garantizarnos a vida a todos nos próximos 50 anos. Pero tamén, compañeiros e compañeiras, Galicia viviu nos últimos días, nos últimos meses, unha grave situación. Unha situación que a veces nos pasa desapercibidos, os que vivimos nas cidades, os que vivimos nas vilas, e era que o corazón da nosa Galicia rural, o sector lácteo, os nosos gandeiros, estaban esmorecendo nunha situación imposible. E mentras o goberno galego e o seu presidente e o conselleiro de Medio Rural lle daban palmadiñas no lombo e os mandaban pa calle, hubo unha ministra
unha ministra galega que está con nós, Elena Espinosa, que firmou e rubricou en Galicia un pacto histórico que se recordará, e un pacto que os nosos labregos, a xente que tira do corazón do noso país, esas máis de 13.000 explotacións gandeiras, leiteiras que estaban remorecendo, saben ben o que é garantizarlle un precio mínimo que permita vivir con dignidade, vivir na nosa terra e explotar eses elementos de gandeiría e agricultura. Elena, gracias. En nombre dos socialistas galegos, en nombre de Galicia, en nombre do campo, en nombre de todos nós, porque esa é a maneira de facer un país novo, buscando competitividade, productividade, elementos de cohesión e elementos de garantía. Mentras tanto, compañeros e compañeiras, a Comunidade Autónoma de Galicia, eu digo aquí, o presidente Feijóo e o conselleiro de Medio Rural, mentras outras comunidades puxeron en marcha axudas directas de 7.500 euros para cada explotación, aquí despacháronnos con 12 millóns de euros que non lle chegan a nada. Temos que seguir loitando e defendendo a esta xente que sigo dicindo que son o corazón e a alma da nosa terra. No modelo de financiación autonómica, Feijóo estaba de vacacións. Feijóo foi a arreglar o modelo de financiación a León, cos seus amigos, buscando fotos, pero a financiación debatíase en Madrid. E tuvo que ser os galegos, Pepe Blanco, Elena, eu, Octavio Granados, Elena Salgao, todos, quen conseguimos un modelo de financiación para Galicia que nos coloca por riba da media nacional, que nos coloca nun 7,4% nos servicios básicos, que nos coloca nun 7% no fondo total. E mentras tanto, compañeiros, nos atopamos que Feijóo, atendendo a Génova, machaca, critica, confronta co goberno central, pero ao final vai e pon a mau a ver se trae os cartos para casa. Claro que van a traer o diñeiro, porque ese é o diñeiro que vai a garantizar que nos próximos 5 anos as nosas escuelas, os nosos hospitales, a nosa política de dependencia vai a ter garantía. Compañeiros e compañeiras, eu quero acabar, pero permitidme que vos diga que van 100 días de goberno e que mentras os socialistas estuvemos donde se cocía o futuro do noso país, o Partido Popular estuvo a desmantelar este país. E llevamos a decir con tranquilidade, pero llevamos a decir. Algún medio hoxe decía que o 63% dos galegos está contento co novo goberno. Non sei se están contentos ou descontentos. Pero había que preguntarlle a eses máis de 21.000 galegos que pasaron ao paro desde que empezou a gobernar Feijóo. Había que preguntarlle a esas 130.000 familias que viron que xa non teñen os libros de texto gratuito en este país. Había que preguntarlle cando vayan a comprar os libros de texto. Había que preguntarlle, amigos e amigas, si están contentos os traballadores das 600 empresas que fixeron regulación de empleo e que andan deambulando pola calle buscando axuda e cobicho dun goberno que lle dé cariño, que lle dé axudas. Había que preguntarlle á política sanitaria de desmantelamento dos hospitales de Vigo, de Lugo, de Ferrol. Hai que preguntarlle á xente que estamos aquí e que queremos o noso país e os nosos espacios naturales se é lógico e xusto que Feijóo volva a regalarlle ás grandes empresas os millores espacios naturales que ten Galicia. Non vamos a permitir, amigos e amigas, nunca que Touriñán, que os nosos ríos volvan a ser para as empresas. A nosa terra e o noso espacio natural é para nós, para disfrutalo, e é patrimonio común de todos nós. Quero rematar dicindo que estes 100 días é penoso que o presidente da Xunta de Galicia se convirtira no principal enemigo da principal sinal de identidade que temos no noso país, que é a lingua galega, que é a nosa lingua. Non podemos salir daqui, amigos e amigas, deste compromiso que temos todos xuntos e temos que transmitirlle a cada aldea deste país que o galego é a lingua propia deste país. Que Galicia ten 2 idiomas oficiais, o galego e o castelán, e que nadie pode ser discriminado en este país
por razón de lingua. Ese é o compromiso dos socialistas, pero dende logo, respetando todo. A lingua que hoxe está en peligro, amigos e amigas, non é o castelán en Galicia, é o galego, e temos que defendelo entre todos nós, dende o respeto, dende o consenso, pero defendendo sempre o noso e o que nos identifica. Eu quero rematar hoxe dicindovos que hoxe é un día de celebración en Galicia, pero tamén é unha data na que xuntos os socialistas temos que reivindicar o orgullo e a potencialidade da nosa terra e da nosa xente para desenvolvernos como un país diferenciado, con lingua e cultura propias, con unha longa historia de loita contra a sumisión e a injusticia social. Temos que ser, hoxe, dicir que a nosa mensaxe neste 25 de xulio, os socialistas galegos queremos transmitirlle a Galicia, transmitirlle ás forzas políticas que representan esta institución, que Galicia ten que acadar o teito autonómico dentro da Constitución sen comparacións, sen agravios. Queremos un estatuto de autonomía do máximo nivel. E, como sempre, seremos os socialistas que teñamos que tirar para que isto vaya adiante. Permitideme que remate con un documento que tendes na vosa mão. Permitideme que remate con ese compromiso por escrito que é unha declaración, a declaración de Rianxo, a declaración institucional do Partido Socialista de Galicia, na que nos comprometemos con este país. Dou lectura para rematar e tendes na mão a nosa declaración que literalmente dice que Galicia é unha realidade xeográfica, humana e cultural coa lingua como cuestión sobranceira, pero tamén é un sentimento. Galicia é eso que vai en nós, é o que nos leva, como escribiu Salvador García Bodaño. Unha entidade política formada polos seus cidadáns, froito da súa historia e da formación dunha vontade común, porque son os cidadáns os que conforman libremente o seu destino, que non ven condicionado dende o fondo dos tempos por nada nin por ninguén. Galicia, historia concreta, densa e complexa, que constituye un continuum que nos sustenta e que os galegos actuais debemos proseguir, pero sobre todo é a vontade política democráticamente construída por cidadáns libres e iguais e é a identidade colectiva ampliamente compartida cos intereses comuns. Isto é Galicia como nacionalidade histórica dentro dunha España inclusiva e unha Europa de estados e povos. Como dixo o gran pensador e creador do galeguismo moderno, Ramón Piñeiro, galegos por nación, españois por historia e europeos por cultura. Esta realidade cristalizou na expresión da vontade política dos cidadáns en dúas ocasións cimeiras, cando as condicións democráticas do conxunto de España o permitiron. O primeiro, no Estatuto de 1936, sustentado na Constitución Republicana de 1931, e a segunda, co Estatuto de 1981, sustentado na Constitución de 1978. En ambas as dúas ocasións, a participación dos socialistas galegos foi sempre determinante. Un Estatuto de Autonomía que agora é preciso renovar, non só para conseguir un proceso histórico formado por xeneracións de cidadáns de toda ideoloxía e creenza, que se comprometeron co seu país e que pagaron un alto prezo, moitos deles, ca súa liberdade, co seu alleamento e mesmo ca súa vida, senón tamén por razóns de bo goberno. Porque os socialistas acreditamos na aproximación do goberno aos cidadáns, na descentralización e na consagración dos novos dereitos para os galegos e as galegas, referenciando ademais ao novo estatuto como un instrumento imprescindible nas relacións no conxunto de España dentro dun marco constitucional. Os socialistas, creemos que mentras existan homes e mulleres movidos polo sentimento de insatisfacción e sufrimento frente ás injusticias das sociedades contemporáneas, manteránse vivos os ideais
que marcaron hai máis dun século o fundador do noso partido, Pablo Iglesias, e a todas as esquerdas da historia. Empeñarémonos, compañeiros e compañeiras, na defensa dos servicios públicos que o actual goberno conservador debilita ou directamente desmantela. Así pois, compañeiros, máis socialismo, máis galeguismo e máis instituto constituyen, ao noso xuízo, os elementos esenciais dun futuro onde os galegos e galegas acaden cada vez máis cotas de benestar e de progreso. Gracias. Gracias. Anímovos a seguir que ilusión. Anímovos a todos vos a que cando volvades aos vosos concellos, ás vosas agrupacións, a todos os sitios, que vos sexades o faro que guíe a ilusión para cambiar este país. Non fagades caso nin teñades medo. Somos capaces. Vamos conseguilo. Tuvemos un revés, pero seguimos vivos, fortes e con ganas de facer o que comenzamos fai 4 anos e temos que continuar. Ánimo, seguir traballando e dentro dun ano verémonos aquí. Moitas gracias a todos.